antes de nada agradecervos que esteades aquí. Hoxe imos a falar sobre rol e sobre docencia e como podemos mesturar estas dúas grandes palabras. Así que antes de nada, se vos parece, nos presentamos, se sigo a orde das cámaras, pois contamos aquí con Gusanorri, que nos podes dicir de ti, podes falarnos tanto da túa perspectiva no rol como de que sabes da docencia que te une con estes dous campos. Pois eu levo dirixindo partidas desde máis tempo que levo dando clase. Comecei fai uns aniños cun proxecto dun canal de rol que agora está parado, agora nos mudamos para o Cedro Florido, facendo un pouco de publicidade, seguimos aí subindo partidas, só que agora non estou eu só, agora somos un grupo. Pero pouquiño porque, dende que son profesor, hai pouquiño tempo para xogar, porque me metín en demasiadas cousas. Primeiro foron as oposicións, que me roubaron un montón de tempo, e agora, unha vez acabadas as oposicións, pois, xa nas oposicións me foron pedindo non podías facer isto, e acabei levando club de rol, club de lectura de manga, seminarios de diversos polo centro, mantemento. Son profesor de FP básica, así que na propia docencia sí que temos feito algunha aplicación de rol, pero non xogar o rol típicamente, senón máis ben situacional para un pouco para entrenamento do que estamos facendo, pero sí que levo o club de rol do instituto. Vale, que chulo, entón xa sairá algunha anécdota por aí. Vale, pois Irene, cambiaches de sitio. Así que, bueno, mantemos a posición original. Podes comentarnos ti de quen ves sendo? Pois eu son Irene, eu son profe de secundaria, dou tamén este ano igualmente FP básica, comunicación e sociedade. Eu tamén levo máis tempo no rol que como docente. Eu levo no rol 10 anos, así que sobre todo como xogadora. E, polo de agora, a verdade é que non levei moito o rol ás aulas, porque tampouco levo moito como docente nos institutos, pero, bueno, eu daba antes clases particulares e aí sí utilicei os xogos de rol dando clases particulares de inglés e, bueno, logo tamén sobre todo, bueno, como xogadora e mesturando tamén, bueno, coa parte un pouco de teatro, un grupo de teatro, e sí que tin unha aula de teatro para xogos de rol, por exemplo, entón aí sí que tamén, pois bueno, foi un pouco mesturado todo a vez, pero bueno, a verdade é que igualmente todavía bastante falta de experiencia nese aspecto, así que por min tamén é, pois bueno, de indagar posibilidades, né, aí. Vale, bueno, tes unha boa amalgama de mundillos e ganas de mesturalos máis. Así que, a ver que nos contas. E ti, Santi, cal é a túa experiencia nestes ámbitos? Bueno, eu empecé no rol non fai moito tempo, foi principios de pandemia, cando estábamos confinados, non? Creo que aí os xogadores de rol tuveron como unha explosión de xogar máis, polas condicións propiamente ditas, e outros xogadores que nunca probáramos empezamos a probar aí. Eu entre eles, non? Bueno, son mestre de pedagogía terapéutica, non tuve nunca conflictos co tema das oposicións. Son mestre sustituto, non teño unhas oposicións aprobadas aínda, e o tema de levar o xogo á aula levo facendo desde fai moitísimo tempo, xogos de mesa, como podes ver por aí hai unha retaila deles e moitos deles usos a nivel pedagóxico no meu día a día, e agora comezo a introducir temas de pequenas aventuras, non vou a plantexar aventuras moi complexas como pode ser D&D ou cosas así, non, quero empezar a introducir na aula pequenas aventuras e pequenos retos pois, para algún alumnado con algún tipo de trastorno do espectro autista ou cosas así, empezar un poquinho por aí, por ese lado, que pode ser moi positivo para que empecen a socializar, para que coñezan normas e que se neses mundos paralelos
encaucen conductas, non? Que despois poden chegar a trasladar ao seu día a día. Un pouco ese é o meu plantexamento co rol, como decías ti, Irene, aínda non puiden experimentar moito, sobre todo pola miña situación laboral, non? Cando empezo a estar un pouquiño estable no cole no que estou, pois teño que cambiarme de cole, entonces eso dificultame leválo á realidade. Pero bueno, aí estamos, no noso día a día. Bueno, seguro que sairán ideas aí que se puedan aplicar en distintas circunstancias. Así que, bueno, pois de novo moitas gracias por traernos estas perspectivas tan variadas. Imos a empezar en Esbardallando temos un hábito que é comezar unha charla coa pregunta que quen veu na anterior pois deixa. No anterior estivo Xurxo, non sei se o coñecedes, pero crea moitísimo rol en galego, é unha persoa moi intelixente. E, bueno, pois a pregunta que deixou é: que foi o último que atopastedes en internet, como recursos de rol, xogos ou así, feito pola comunidade? Entendo que pola comunidade galega que pudestedes aproveitar nunha partida ou nalgunha actividade docente. Podemos seguir a mesma orde ou xestionades, non hai problema. Non sei se queres comezo eu, non teño problema. Non foi en galego, pero sí que estou levando a cabo unha partida a nivel persoal, non a nivel profesional, de travel shooters e material podemos considerar tamén as bandas sonoras de... Sí, un recurso máis. Bueno, pois hai unha lista completa de travel shooters, é un sistema de rol para os que non coñezan basado en Tintín e como era esta outra? Carmen Sandiego, é moi guai. E teño unha lista completa de reproducción en Spotify donde pues, fíxome moita gracia porque moitas deles son de... Ai, non me sale a película esta. Mini yo, como se llama esta película? Sónavos. Austin Powers. Sí, Austin Powers. Bueno, pois a gran maioría da banda sonora que propuxeron para Travel Shooters é de Austin Powers. Gustoume moito, foi moi interesante. Vale, alguén máis recorda o último recurso que recolleu por aí? E que Eu de xogos de rol propiamente non, eu sí que recentemente utilicei xogos de mesa, por exemplo na FP básica para traballar os campos semánticos, saquei o xogo Tabú, e logo sí que é verdade que unhas oposicións empreguei bastantes cousas porque eu sei o fío do conductor dos xogos de rol. O que pasa é que logo non me puiden levar todavía as aulas. Pero sí que empregaba o fío conductor, entón sí que fixen pois, follas de personaxe, pois, vieja escuela, sobre todo adaptado e tal. Vale. Roy? Eu este ano me está costando un pouquiño máis porque este ano decidín non dirixir eu. Este ano me encargo da parte logística. Porque ao final é un club de rol, non deixo de ser un profesor meténdome no medio dos seus xogos. Entón, este ano prefiro que sexan eles que se lancen. Está resultando bastante ben, pero sí, dende fichas de personaxe, que máis? Pedíronme o tabuleiro que se podía imprimir para debusar. Aproveitando a impresora 3D do instituto, algunha miniatura, algo de escenografía para que utilicen. E o último é para información, porque pedíronme por parte do grupo de teatro, teñen revista propia. Xa participei o ano pasado, pero explicando un pouco que era isto do rol, porque aparte coincidimos en horario as dúas actividades. Este ano foi buscar información sobre rol en vivo. E recordando roles en vivo que había en Galicia, que por desgracia igual había que buscar revivilo, as revoltas irmandiñas que se facía todos os anos en Galicia, recordando precisamente iso. Eran un par de días, era un gran evento de rol en vivo que existía aquí. Pois damos hecho un toque dende aquí para que espabilen e retomen. Que lles consigo o contacto e xa lles digo. Vale, pois empezamos entón xa despois de coñecer algo máis de vos coa parte máis docente, así que, bueno,
como des que sodes, supoño que o de explicar o levades ben, así que vamos a ver se podemos dar unha definición de que son os xogos de rol, pero vamos a intentarlle dar como unha perspectiva máis docente, se sodes capaces de dicir como presentaríades pois nunha aula ou en alguén que queira usalo para a docencia. Así que non sei se alguén quere empezar e o resto complementan ou cada un quere dar a súa propia definición, porque supoño que en parte se pisarán. Eu imagino que sí. Non sei se estás planteando quizá de como lle defino a un claustro de mestres, non? Tedes que introducir xogos de rol na aula ou é positivo que introduzades xogos de rol na aula por estos motivos ou me estás planteando como lle plantexo aos nenos, Como non? definirías, sí. Dentro dunha aula. Como definirías que é o rol, pero dándolle unha perspectiva como de docencia, é dicir, verlle unha certa utilidade, ainda que os beneficios os vamos a ver despois, é dicir, sería unha definición dunha liña, dun parágrafo. Senón a definición de rol normal que Se queredes me lanzo eu. Vale. Adiante, por favor. A empezar, sempre que falamos dun xogo, ten que haber, xa se están máis ou en maior ou menor medida, pero unhas reglas preestablecidas, é dicir, algo que aterse. Pode ser unhas reglas máis liseiras, pero sempre uns parámetros que hai que marcar a hora de facelo. En canto ao rol, pode ser desde unha escena, un xogo situacional, asumir un papel dentro dunha situación, todo isto un pouco dependendo da utilidade que lle queramos dar. Xa sexa para traballar a nivel lingüístico situacións nas que haxa, por exemplo, que manter unha serie de debate, seguindo unha serie de reglas, manténdose en personaxes e debatindo en función do que faría ese personaxe, xa sexa igual para traballar ámbitos máis matemáticos ou científicos aproveitando porcentaxes para estudar por medio das fichas de personaxe, pero basicamente é plantexar situacións e unhas reglas de xogo. Eso desde o que defino a miña idea para leválo a... Vale. Queredes engadir... Sí. Queredes engadir algo máis a esa definición ou queredes aportar unha diferente? Eu tal vez engadiría que, se ben é certo que pode haber rol individual, en xeral a idea e a esencia moitas veces é a do grupo colaborando cun obxectivo común, que logo pode diversificar en outras vertentes, pero a idea é un grupo que se enfrentan a un obxectivo interpretando personaxes, sí, pero tamén en forma de grupo, creo. Sí, bueno, dentro de ese mundo, non? Danos de algún xeito a posibilidade de que crear un mundo ficticio onde nos podemos comportar como non nos comportaríamos na nosa realidade. Crear un xogo en sí. É como, pois, para min a definición de xogo é un pouco esa parte de simular a realidade sin que teña consecuencias na realidade. E para min o xogo de rol é puramente eso. A través dos xogos de mesa se dá conseguido de xeito moi sinxelo simular realidades, pero a través dos xogos de rol é moitísimo máis concreto. Das puntualizado moitísimo máis. E non sei, ocurrenseme pequenas aventuras donde personaxes dentro dun instituto, pois facer unha pequena situación do que está tan de moda agora de bullying ou demais, como actúan os compañeiros, non sei, vexolle posibilidades infinitas. É un exemplo tonto que se me acaba de ocurrir, pero dentro de ese exemplo pode entrar millóns e millóns de situacións que ti podes simular. O sea, para min o rol é unha simulación, por decirlo clara e llanamente, non? É unha simulación da realidade. Sí, despois engades o que queiras, pode ser fantasía medieval ou unicornios, los que quieras, pero enténdese, non? Sí, un espacio de simulación e ademais é moi flexible, como dicían, que para un grupo, incluso tamén pode haber solos, podes achegar todo. Dende a visión da psicoloxía, por exemplo, hai moitas veces que se traballa tamén en simulacións, como nas fobias e demais. O rol, é dicir, ti non te podes pagar un avión para ir achegándote pouco a pouco, pero podes simulalo aquí, mira.
Entón, bueno, é un paso máis, non, do enfrentamento. En educación, pois, tamén aporta moitas cousas. Polo tanto, imos coa segunda pregunta. E cales son os beneficios, a ver se non facemos unha lista de 2 horas, pero os máis destacados que vexades, os beneficios que pode aportar o uso do rol na docencia? Eu aventúrome, se non. Dalle, dalle. Claro, é que ademais xusto o que Santi mencionou do rol como simulación para enfrentarse a situacións da vida real, como por exemplo que mencionaches tamén máis precisamente o bullying. E como lles mencionou, como empregamos as simulacións, iso por exemplo é algo que se fai nos grupos de mediación dos centros, que facemos simulación, precisamente conflitos, enfrontamentos. Entón, ao final, sí que crea esa sensación de seguridade, porque ao fin e ao cabo son personaxes, non son eles mesmos, pero en contextos, por exemplo, de formación de mediación, é realmente útil. E logo, por exemplo, claro, eu son profe de linguas. O aspecto comunicativo está intrínseco no rol. O rol é falar, e por medio da palabra creas personaxes e personaxes, que ao final tamén é unha interacción humana real, por moito que sea dentro dunha personaxe. As persoas que os interpretan son reais. Entón, bueno, o ámbito comunicativo sempre vai estar nun xogo de rol, inherentemente. E iso permite tamén pois, unha faceta social que creo que esa me mencionaba como elemento moi interesante para alumnado con necesidades específicas de apoio educativo, como alumnado NEAE, como alumnado TEA, alumnado TEA. Logo tamén, por exemplo, para o alumnado TDAH tamén é moi interesante por como estruturan os xogos, tamén dá unhas estrategias de como organizarse, de como organizar as cousas en certo aspecto. Entón, bueno, esa é tal vez a miña perspectiva. Despois vasnos a preguntar polos prejuicios non é a palabra que busco, as vantaxes, o contrario de vantaxes, Os inconvenientes. Pois non tiña na lista, pero se queredes engadimos. Bueno, non sei. Se queredes contovos. A parte de eso, non? De que simplemente simular un pouco a realidade, para min podes meter calquer tipo de contenido dun xeito moitísimo máis didáctico e que genere interés inherente por lo simple feito de ser un xogo. Non sei. Empecé a plantexar unha aventura donde por grupos iban viaxando e conocían a diferentes científicos, pois Newton e demás, que cal é o problema de explicarche, non? Pois nun instituto en bioloxía, pois facer o viaxe con Darwin, ou ir ata non me sale o nome, teños anotados. A fotografía, a radiografía, a fotografía número 13, a muller que o descubriu, como se chama esa muller? Poñedeme en contexto, dades vos conta? A que falleceu por cáncer, que foi a que experimentou con todo o tema dos rayos X e demás. Marie Curie. Sí. Bueno, pues quero decir, unha aventura deste tipo donde vas poñendo diferentes científicos e que cada un deles teña, bueno, pues non sei, estás metendo un montón de contenido motivante intrínsecamente. E preguntábache polo tema dos prejuicios, dos inconvintes, porque dar ese salto é un salto de fe. É dicir, vou a prescindir do libro donde me pon ¿no? Newton, la teoría de Newton, tedela aquí explicado, despois facer os exercicios vou-vos a dar uns personajes que son viajeros espaciotemporales e ides a conocer de repente a Isaac Newton. Bueno, pues igual ese salto de fe é un lastre e vai a ser moi complicado. Eu padezco cando planteo calquer actividade deste tipo, sea xogos de mesa, xogos de rol, ese salto de fe cóstame moito. De estarei no facendo ben, se cadra estánse perdendo contenidos, a forma clásica de algún xeito funciona,
estes xeitos innovadores, os meus alumnos perderánse algo, van a ir con algún tipo de desvantaxe á hora de enfrentarse a un examen ou o que sea, tipo selectividade ou o que sea. Bueno, non sei. É un salto de fe moi grande. Sí. Pois eu aquí teño que recomendar, falando disto, aproveitar para mencionalos, que son dous docentes que teño sempre como referente no tema da aplicación dos xogos de rol, que son Mr. Wolf Teacher, que utilizou, non me acordo que campaña utilizar agora para practicar. Alice in Borderlands. Sí. Uh-huh. Profa de lengua que fixo a súa programa, tamén creo recordar que era, se non era tamén para FP básica, para algún grupo semellante, para ámbito lingüístico, que fixera programación completa baseada en xogos de rol. E lle funcionou estupendamente. Eu, en canto ás vantaxes, aquí me vou un pouco máis do meramente docente. Eu as maiores vantaxes que teño, ao final, eu o que teño é un club un pouco a marxe da clase, pero se plantexou desde o principio precisamente para poñer en común a rapaces de diversos cursos que de por sí non tiñan relación ningunha, e que rapaces con gustos que un pouco diferían do resto, que tampouco son tan marxinais como se podan pensar. Hai bastantes máis rapaces dos que pensamos. Que fixesen grupo. Tanto o club de manga, tanto a biblioteca, como os diferentes clubs de lectura, como o club de rol, que ao final está un pouco ligados coa biblioteca, o que se busca é precisamente que sexan facer comunidade. Que é algo que non é meramente docente, pero moi importante para o bo desenvolvemento do día a día das clases. Sí, a verdade é que o que incluen en sí moitas veces os xogos de rol, non todos teñen a súa parte matemática, igual como Anima, pero teñen así a prestar atención aos números, os dados, o máis rápido, é o que dicía tamén Irene da parte lingüística, que teñen que traballala necesariamente, necesitan comunicarse, expresar o que queren facer. E, por suposto, atención, que se te pilla nun renuncio, igual non se che ocurre a idea, chachi. Entón, oye, pois está aí. E xa agora que miramos un pouco os beneficios, o que é, eu non son docente, pero vamos a imaginar que sí, e que quero implementar algo disto na aula. Como fago isto de implementalo? Que por onde empezo? Que fago? Tedes algún exemplo de alguna implementación ou algunha guía? Profe, eu teño sei por onde tens que empezar. Eu creo que o inicio é xogar, tens que xogar. Se non xogas non o podes levar á aula. É imperativo. Se non sabes a que te vas a enfrentar non o podes levar á aula. Para empezar, por aí, xoga o que queiras. Quero dicir, fantasía medieval, gústache? Pois Señor de los Anillos, D&D, o que queiras. Que che gusta, non sei, o que falábamos antes de Tintín e demás, proba por aí. Pero debes xogar. Se eres mestre, tens que xogar. Se cadra quitar un pouco o estigma, non sei se os meus compañeros o sinten un pouquiño así tamén, de que o xogo é para nenos. Eu gustaríame clavar unha pequena pica, unha lanza a favor de que en que momento non deixamos de xogar, non? E por qué? É a santo de que como adultos que deixamos de xogar, e ainda diría máis, que o adulto que xoga está considerado como infantilizado ou algo así, non sei. Romper esa lanza a favor de que xogues, e se eres mestre e queres levar un xogo de mesa ou un xogo de rol á aula, tens que probalo primeiro para ver as potencialidades. Eu non podo levar, non sei, como se chamaba este... Estou espesísimo cos nomes hoxe, Pista. Bueno, dá igual. Non podo levar un xogo de mesa á aula sin coñecer os entresijos para despois desglosalo e sacar dai o contenido que eu quero sacar. Por poñer un exemplo, levo casi sempre todos os anos en todos os cursos un xogo de mesa que friegas tú, que é un xogo pequeniño,
E con ese xogo, unha das actividades que eu propoño é ledes as instruccións, porque é un xogo que ten unhas instruccións sencilliñas, e a raíz de aí podedes xogar. Claro, vamos uns pifostios, porque isto non é así, hasta que frenas e está nas normas, non? Comprensión lectora, vamos a traballar a comprensión lectora a través dun xogo de mesa. Non sei se che respondín un pouco. Que primeiro tens que xogar. Eu primeiro xoguei a Friegas tú antes de leválo á aula para saber o que quería sacar con Friegas tú na aula. Vale, bueno, é un punto importante, sí, para poder implementalo, coñecelo dende dentro. Vale. Vos, Irene, darías algún consello? Claro, é que eu non sei como dar consello cando eu solamente o utilicei realmente en particulares. Entón, Pero se ti te plantexaches facelo, non? Claro. Entón, como Claro, pensabas? sí. Como te situabas aí? Eu non na posibilidade que eu plantexaba non era empezar a xogar a rol dende primeiro día, porque o alumnado é certo que ademais creo que unha dificultade moi grande nas nosas aulas é que as aulas son inmensas. Nunha aula ordinaria tes case 30 alumnos. Entón, ao final, realmente, como xestionas 30 alumnos para facer un xogo, sobre todo cando están empezando? Entón, como ir paso a paso. Primeiro, traballar a ficha de personaxe e aproveitábamolo para traballar o texto descritivo. Entón, ti utilizas unha cousa como excusa que realmente faz un texto descritivo de toda a vida. Non deixa de selo, pero ti dis, hai unha ficha de personaxe. E xa lle dá outro caché. E ir progresivamente introducindo os elementos do xogo e que tamén eles construindo os personaxes, as relacións entre eles, incluso a posibilidade de eles construir o mundo tamén. E que despois xa existan dinámicas para poder xogar con el, pero que primeiro se familiaricen cos pequenos elementos que a forman. Xa sexa, pois iso, construción dun personaxe, as interaccións, os conflitos, como se construe unha historia, empregar eses pequenos pasos para poder finalmente chegar a unha partida que sería o final, casi diríamos, o produto final, moitas veces. Vale. Roy? Pois eu tiraría un pouco polo que acaba de comentar Irene. Como docentes moitas veces temos o estigma ese de ter que levar as cousas perfectas e aínda que non é bo que se note, non deixamos de ser humanos. Eu tiraría por comezar cunha unidade, unha parte de unidade, ir probando pouco a pouco. Esperemos, moitos anos de docencia por diante. Hai tempo de ir pouco a pouco implementando, vendo que funciona, que non funciona, podendo ir metendo pouco a pouco máis cousas, pero non hai que ser excesivamente ambicioso nisto, porque é cambiar unha unidade completa xa a unha partida de rol xa é bastante. É empezar un pouco a ficha de personaxe, como se acaba de dicir, utilizalo para tarefas pequenas, ver como funciona, ver que é o que lles gusta, o que non lles gusta, ir mellorando estas dinámicas, cada vez se poden ir introducindo máis, pero non deixa de ser unha ferramenta, non ten que ser o obxectivo de. Vale. De feito, perdón. No, a mí parece tamén moi interesante o que dixo Roy de, pois igual que ás veces non sexa en clase, que o rol sexa nos recreos. Eu, por exemplo, o centro no que estive o ano pasado, os recreos, en vez de ter 2, tiñan 1. Entón era moi guai, porque era un recreo máis longo e daba para facer un montón de cousas. Un docente que tiveron o ano anterior facía partidas de rol con eles. Así que aí, claro, Pathfinder. Pero os chavales estaban a tope, porque ademais xa estaban aí inmersos. Era ese ratiño de descanso, un día a semana, das partidas de Pathfinder. Entón, ao final, tamén non deixa de ser un pasatempo e mantelo como iso, como algo fora das clases que teñan eles, pois o que dicías, socializar para coñecer xente e para pasarlo ben, que é o obxectivo final tamén. Entón tamén creo que está guai metelo no tempo de lecer, nos recreos. Querías dicir algo, Roy? Sí, que sobre isto
A min é que me pasou unha cousa que é preciosa. Mesa central da biblioteca, completamente chea. No IES hai unha cousa que me encanta, que a biblioteca non é para estar en silencio, para iso é unha sala de estudio. Entón a biblioteca é para ir nos recreos, coller libros, socializar, coller os xogos que hai. Pois a mesa central está sempre chea de diversos alumnos que xamais, cando os miras pola rúa, xamais pensarías que se falarían uns aos outros. Tes a un par de rapazas debuxando manga, outros xogando o asedrez, na mesma mesa, e todos falando entre todos. É algo que me parece precioso. Sí, eu nese sentido creo que as bibliotecas escolares están mudando moito hacia ese... bueno, hacia xogos de mesa xa levan uns anos e tamén me gustaría que hacia xogos de rol, non? Sí que é verdade que comparo moito xogos de mesa con xogos de rol porque creo que van moi parexos e paralelos pola normativa toda que hai intrínseca e demás. Quería puntualizar porque vos estadesme falando de Pathfinder, D&D e eso para min quédame a años luz. Eu estou falando de pequenas aventuritas No, esto porque a mí sorprendeume, claro. Sí, pero me refiero, eu como mestre de pedagogía terapéutica plantexome aventuritas super sencillas donde un grupito de castores teñen que saltar un puente e como resolvemos ese problema, non? Que o puente está destrozado e como arranxamos. Quero decir, vos estadesme falando de años luz que me quedan a mí super longe, a hora de leválo á aula. Bueno, dentro No, isto era un docente que eu dixen como. Pois imaginades que dentro dos anos se vos chegan aí media clase e vos din, profe, podemos quedar esta fin de semana para seguir coa partida de... Imagínate. E que sexa moi temática, moi de algo de clase. Eu recordo, non o chamaría exactamente partida de rol, pero hubo unha vez unha profesora de historia que lle deu por aí, estábamos dando, bueno, era de historia, estábamos na parte de Robespierre, e se lle deu por representar unha escena de Robespierre, deixou que o fixeran os alumnos, e fixo un dos alumnos malotes, digamos así como se chama agora, pero nos meus tempos se chamaban malotes, e representou a Robespierre cortando cabezas, e outra cousa non me acordarei de historia, pero de Robespierre cortando cabezas, vamos. Entón, ao final, darlle imaginación, darlle rostro, darlle todo, vivilo, iso ten que quedarse aí grabado na tua mente moitísimo mellor. Entón, a ver, os xogos de rol pois son unha ferramenta impresionante. Non sei se con todo o que estivemos dicindo sobre os xogos de rol, que tamén se comentaron un pouco os xogos de mesa, diríades que son sinónimos ou cales veríades as diferencias entre a implementación de xogos de rol nas aulas e o que se coñece como gamificación? Formarían un parte do outro? Son conceptos distintos? Van da man? Como vedes? Non exactamente. Gamificación é empregar ferramentas do xogo para a tarefa que se leve a cabo. Está máis enfocado a un aumento de productividade, por dicilo así, pero non ten por que ser exactamente un xogo. É recompensa por puntos, hitos, pero son mecánicas, máis que un xogo como tal. O aprendizaxe baseado en xogos é levar o xogo a tarefa docente. Xogo como tal. É que iso me botaron a bronca un día a mí, unha coñecida que dá charla sobre aprendizaxe baseado en xogos e me dixo non é o mesmo. E aprendiches a lección e aquí non estás trasladando. Moi ben. Sí, é certo. Quero dicir, a gamificación é... Ai, perdona. No. Nada. Dai. Digamos que un pouco que falabas de ese sistema de puntos, coller certas mecánicas que están intrínsecas nos xogos de mesa e leválo á aula. Invéntome. O que falabas do sistema de puntos, bueno, pois cada vez que recollas a aula, poñoche unha estreliña. Eso é a gamificación. Ou levar sistemas de encaixalos, pero con un contido, un mapa, por exemplo, un mapa político ou físico de España, levas encaixables e estou gamificando ese contido moi curricular. É moi distinto a levar xogos de mesa ou xogos de
de rol que o xogo é o eixe central de onde parten despois os contidos. Non sei se me estou explicando. Sí. O contido é o eixe central que ti ludificas e do outro xeito o xogo é o eixe central que ti despois derivas en diferentes contidos. Non sei se me explico. Vale, sí. Eu moitas veces pensaría que gamificación é un termo un pouco paraugas e que dentro del poderíamos ter os xogos de rol como temos tantas outras cousas. Pero claro, sí que ao final é máis ampla a gamificación. Unha cousa tamén é o uso mellor que se lle dá ao termo e outra é despois cando analizas en detalle o que significan cada unha, vale? Pois tanto en gamificación como en xogos de rol, como en xogos de mesa, pero sobre todo en xogos de rol, e para quen digamos que puido xogar igual aventuras como máis intensas, nesas chamase máis atención, nas que hai temas máis delicados, ou incluso nunha aventura que pode parecer completamente inofensiva, pode saltarnos un trigger, pode despertarnos algo que nos fai dano. Aquí como vemos as ferramentas de seguridade, porque se imos implementalo na aula, temos que ter isto moi presente, non? Que pode de pronto, pois, o máis nimio que se nos ocurre, igual en clase soltas unha frase para un dictado, esa frase tamén pode despertar algo. Entón, como falaremos aquí das ferramentas de seguridade e engadiría tamén a xestión de emocións como a frustración, porque a certas idades igual isto está menos traballado. Entón, como veríades este aspecto? Pois o tema dos límites precisamente é algo que xusto esta semana tivemos reunión de mediación. E o alumnado falou precisamente das relacións co profesorado e como ás veces se podían sentir incómodos con algunhas cousas. E dixeron unha cousa entre os dixen, jope, acaban de mencionar a tarxeta X que temos nos xogos de rol, o sea, literalmente dixeron, sacas unha bandeira, unha varita, o que sexa, e que o profesor o vexa, e así non tens que dicir en voz alta, pero xa ve que estás incómoda co que estás dicindo, e por se pode disimular ese tema, de tema, e dixen, ostras, é que é unha ferramenta de seguridade de xogos de rol e acaban de sacalo en mediación como estrategia exactamente igual, coa mesma función. Entón, bueno, sí que é certo que a nivel ferramentas de seguridade é algo que se podería implantar ou debatir, por exemplo, nas sesións de titorías, que sería algo que o alumnado, porque ao final este tipo de ferramentas é algo que creo que deben decidir colectivamente que empregan, porque ao final son normas de aula, e ten máis sentido se se implementa unha norma de aula que sexa a aula, que di, vale, pois esta nova norma, este novo recurso, vamos a implementalo. E creo que sería algo que sería interesante pois falar dende as aulas de tutoría precisamente co grupo aula e que eles decidisen esta norma non lle vexo sentido porque non vou ter debaixo da mesa unha tarxeta e sacala e igual é mellor facer un xesto. Levantar a man dunha forma ou o que sexa. Pero ao final que sí que se pode implementar, pero creo que sería interesante facendo consensuado co alumnado. Eu nese sentido, a nivel particular, cando xogos de rol, sí que o temos moi presente. Na aula é algo que non me plantexo porque a miña circunstancia, digamos que é de tú a tú, é nun mini grupo pequeniño. Podo observar si existen cousas que non gustan ou demais. Sí que é certo que me estou dando conta de que é un erro, que sí que o debo plantexar, que sí que estudialo de antes, ter ferramentas de antemán de antes e explicalas de non todo está permitido, se cadra e vai haber certas cousas que a mellor pois, non podemos tocar, sexa non sei, mascotas, me dá igual, e plantexalo de antes, igual sí que é un erro. Darei unha voltiña, porque é algo no cal non teño opinión ao respecto aínda, sabes? Non podo contestar xa a pregunta porque non teño opinión. Eu aquí quero dúas cuestións, mencionar unha. No club de rol, o primeiro que fago é explicar normas básicas de seguridade. Este ano as están xestionando eles. Falo en masculino neste caso porque
Son 4 rapaces, creo, ahora mesmo, que están vindo. Iba a vir unha rapaza, pero ao final non se animou. O explico igual que faría con calqueira outra partida de rol. Unha das cousas que me repito todos os días como docente é que non son alumnos, son persoas. Entón, hai que tratalos como persoas. O de facer diferencia entre alumnos, ao final son persoas como, e se queremos que sexan adultos funcionais, hai que tratalos como que queremos que sexan. Logo me gustou moito o que dixo Irene, de aplicación precisamente destas ferramentas, un pouco enfocado, non é algo que levase á práctica todavía, pero sí que mirei cousas moi semellantes e me está dando ideas que me veñen moi ben, porque eu nos grupos de aula que teño son grupos cun porcentaxe moi alto de TDAH, de TEA e semáforo, tarxeta X, adaptadas a eles para precisamente un pouco para a xestión tanto da dinámica de clase como para as emocións, está me parecendo unha idea que pode funcionar señal. Logo nos dades o feedback, todo o que sai aquí. Queremos feedback de como foi implementado, que tal saiu. Facemos a charla 2 dentro dun ano para ver que tal foron as implementacións. Vale, é que sí que poden sair moitas veces nos xogos de rol temiñas e que alguén se sinta mal, pero supoño que tamén nas propias aulas pode pasar e igual alguén vos pide ir ao baño ou sae directamente e logo volve a entrar. E no rol, ás veces, como nos facemos unha inmersión demasiado alta, cando nos damos conta xa nos metimos en algo que nos pode afectar, entón sempre é interesante contar con ferramentas de seguridade. E logo, indo máis á parte didáctica, digamos, se vos ocurren, vos que estades traballando en distintas materias, algunhas materias así que de entrada poidan parecer como máis idóneas para integrar o rol, ou non, se poden todas, ou sí, pero, o sea, vedes algunhas que sean como máis axeitadas ou polas que sería máis fácil empezar? Eu non te sabería decir, eu creo que en todas lle dá sacado, porque lingua era o que falaba Irene, non? Creación de personaxes, faz unha descripción, texto descriptivo, que máis queres, a nivel oral, do mesmo xeito. Ciencias e demás, quero dicir, ti podes traballar e meter o contido que ti queiras en ciencias, era o que falábamos fai 10 minutos, pois se queres Newton, traballas Newton, e se queres Darwin, traballas Darwin. Me dá igual. Matemáticas, que máis queres? O sea, porcentaxes, sumas, divisións, ecuacións, bueno, ecuacións tamén, pero referíame a fraccións, o sea, todo. Música, falábamos de listas de Spotify que están completamente prediseñadas para partidas de rol, o sea, dime ti a cal non, en educación física, porque tens que estar un poquinho máis sentado, quizá, pero rol en vivo. Rol en vivo, Rol en o sea, sí, ao final non sei en cal non? Sí, bueno, igual tecnoloxía ou así, pero nada, aquí entre uns temos os que fan a bandas sonoras de tecnoloxía, fan todo a base de wargames, todos poñen aí as torres con luces, as miniaturas coa impresora, o sea, non sei. Sí, temos todo o set xa incluído, nada, en vez de traballar por aulas, traballades por departamentos e cada un que faga unha sección. Vale, vos como vedes? Opinades como el que todas teñen a súa parte de integración ou vedes algunhas máis fáciles? Sí, creo que precisamente o que dixo Santi, de que podes traballar prácticamente calquera cousa, porque ao final son historias, e as historias podes integralas contando calquera cousa. E ao final, como docentes, creo que o que facemos é contar cousas. E ata certo punto tamén son comunicadores, narradores en clase un pouco, creo. E ao final, cando é unha historia compartida, é unha historia que tamén é doutros, é súa. E bueno, ao final ti podes facer unha historia pois, do que queiras. O que pasa é que cando ti construes tamén parte dela, adueñaste dela e polo tanto sabes de outra maneira.
Eu estou caladiño porque non vou aportar nada mellor. Vale, Xa vale. dixeron os dous todo o que opinan sobre isto. Vale. A min Bueno, gustoume moito esa visión de narradores. Nunca o pensara así, pero gustoume moito. O sea, puntualizar que sí, somos narradores, pero tamén despois somos xuíces, médicos, enfermeros e todo o que nos boten gestión de emociones. Bueno, era unha pequena broma, pero sí, gustame moito a visión de narrador. vale, pois a seguinte pregunta creo que bastante interesante, pero un pouco máis complicada. Ademais, tocar en especial a área de Santi polo que comentou. E sería como un pouco a adaptación ou a integración destes xogos de rol ou escenas de rol ou como integremos nas aulas a persoas con necesidades especiais, ¿no? Pois igual habería que ter algo en conta especial para unha persoa con TDAH, algo autismo que é un rango moi grande, entón aí pues, depende, ¿no? De que características teña. Pero así, pois non sei, para persoas con dislexia ou algunha casuística especial, se vos ocurrirían adaptacións concretas que se lles poderían aplicar? Mais que por... Bueno, non sei, por alusións, vou contestar, non? Mais que por temática en sí, eu tiraría máis a persoa en concreto, é dicir, pode haber persoas que sí que o necesiten e outras persoas que non tanto. Falando de alumnos con necesidades educativas especiais, pois un alumno con altas capacidades pode ser un máster maravilloso espectacular. Entonces a adaptación sería que sea o máster maravilloso espectacular, non? E ao mellor pois un alumno con síndrome de Down ou que sea que lle costa de algún xeito narrar, pois ao mellor ese papel plantexalo con el, pero se queres ser un bardo cantor, pois igual non te sintes cómodo, pero podes ser pois o bárbaro que clava espadazos, non sei. Quero dicir, ir máis á persoa en concreto máis que englobar todas as necesidades, non sei. Como mestres ou como docentes que estamos con o noso alumnado sabemos perfectamente cal é a temática que a ti che vai a interesar. Si es de trenes, e aí te enganché, lo sé, non? Sí, totalmente. Sí, igual especifiquei como moito cos exemplos en aspectos máis psicolóxicos, pero, por exemplo, tamén pode haber adaptacións, por exemplo, algunha das xogadoras, pois, é invidente, por exemplo, en algunhas partidas, obviamente xogando online, pois teñen unha serie de ferramentas que lles leen a pantalla, ademais, que serían moi distintas que xogando en persoa, non? Pero, bueno, tamén pode haber adaptacións neste sentido, aínda que, como dis, e que estou de acordo, que máis que adaptalo á problemática ou á necesidade é a propia persoa, porque ao final cada un dentro de toda esta hai moita variedade. Vos como o vedes? A min, corrixídeme, por favor, porque isto plantexo tamén un pouco como dúbida, porque non é a miña especialidade, pero eu miro que máis que adaptación precisamente é unha ferramenta que o que te permite é precisamente adaptarte mellor ás diferentes causísticas que tes na clase. É un pouco, en vez de... Eu non miro tanto a problemática de adaptar o rol ao alumnado, senón que xa de por sí te permite adaptar os contidos que terías que dar a ese alumnado a todas as causísticas que tes. Non sei, pido por favor corrección, porque aquí está máis, cae máis dentro da vosa especialidade. Non sei, Irene, se tes algo que decir. Eu coincido contigo, Eu a verdade é que tampouco do que dixestes, eu non se me ocorre que engadir, a verdade. A ver, eu a nivel de adaptacións curriculares, entrando un pouco en materia desta que en certo modo me toca, ti dentro do rol a nivel de contidos podes traballar, falábamos o que queiramos, e si en un texto descriptivo a un alumno con o que falabas, que teña algún tipo de ceguera ou que vexa por debaixo do que se considera normal, se teño que adaptar eso, tamén teño que adaptar calquera outro tipo de texto. Quero dicir, se teño que adaptar a miña ficha de personaxe, tamén teño que adaptar calquera outro tipo de texto. Entonces, non vexo diferenzas claras pois para retoquetear ou
non me estou expresando con moitísima claridade, pero creo que se entende o que quero decir. Sí, que son esas adaptacións que xa levas en docencia, que dicir, o xogo de rol non engade a maiores algo, senón que son... Sí, digámoslo así, non engade ningún tipo de dificultade a maiores que ti non tiveras como docente xa no teu día a día. Vale, Ou bueno, iso vexo. sí, é Non como sei. un cambio de perspectiva, non? Non é que teñas que adaptar o xogo de rol, senón que o xogo de rol te permite adaptarte máis facilmente, quizáis chegar máis fácil, porque incluso igual se podría facer unha partida seguindo coa persoa invidente na que todo o grupo non poida ver e poidan poñerse no seu lugar nese caso, é dicir, ti narras e narras o que oen, narras o que cheiran, pero non narras o que ven. E todos teñen Estás que nunha xogar neste habitación contexto. completamente oscura. Claro. Que partida máis maravillosa. Claro, entón podedes xogar tamén a traballar a empatía, no? A vivir, ou, por exemplo, unha persoa cunha silla de rodas, pois de pronto todos na aventura teñen que ir nunha silla de rodas, pois, bueno, nunha cadeira de rodas, a ver como se andesa e vas visualizando, no? Fas reais todas as barreiras que se atopan estas persoas no día a día que ti as omites ata que estás vivíndoas nesta simulación. Entón, bueno, sí que... Sería un exercicio moi complicado para os mestres tamén, para porque estou intuindo que vai a ser o mestre o que leve esa aventura, non? Bueno, podría levar a persoa que ten esa vivencia. Sí, tamén o pode ser, porque, quero dicir, eu teño que facer consciente en min mesmo que un escalón vai a ser unha dificultade, para min tamén, claro, para conseguir trasladalo a terías que vivilo nenos. antes de dirixilo. Ti terías que pasarte un día inteiro en cadeira de rodas Sí, a ver, para logo trasladarlo. Certo. Entón, bueno, o sea, isto xa sería un panota, ¿no? Porque é moito traballo, pero dá esa posibilidade, ¿no? E nos pode axudar moito a empatizar. Entón, vamos a imaginar que xa fixemos todo isto, que xa diriximos algunha partida, que os pasaron xeneal, aprenderon moito. E faríamos algo máis como para intentar asentar estes coñecementos, é dicir, despois da actividade me facedes o típico traballo de reflexión de como foi, vos gustou, queredes máis, ou un traballo colaborativo, ou unha charla, ou algo, faríades algo para asentar eses coñecementos, ou xa deixades que flúan eles, xa falan entre eles, como faríades? É que aquí estamos, perdón, partindo da base, que temos moito a idea de que para que unha clase teña que o resultado da docencia ten que ser un exame ou algo por estilo. É a perspectiva que eu estudiei. E o propio xogo pode ser a proba. Ti estás avaliando co xogo. No propio xogo podes incluir precisamente xa tarefas, que non o miren eles como tarefas, pero tarefas que sexan de actividades, mellor dito, se vamos un pouco á linguaxe de programación, actividades de repaso, de asentamento dos coñecementos, actividades introductorias. Todas estas actividades poden ser o propio xogo, non ten por que ser, e si logo ti podes ter podes recoller as súas opinións, pero non ten por que ser un escrito, pode ser a propia opinión de si, nós melloraríamos isto, a nós gustanos máis isto, si, o pasamos ben, si, aprendimos un montón con isto. E o resto que pensades? De feito, incluso, creo que en prácticamente todas as materias tes un criterio de avaliación que refírese ás intervencións orais, que respecta o turno de palabra, que pues, da expresión oral. E ao final, podería ser unha forma tamén de avaliar a oralidade. En vez de facer, por exemplo, o que sei, en inglés, un diálogo entre dous, ao final é un xogo de rol tamén. Ti és a persoa que atende nun restaurante, vos los dous sodes clientes, tedes que enfrentarvos a estes clientes tan difíciles, que sei, que teñen estas exigencias culinarias, o que sei. Pero ao final, non deixa de ser iso, o que dicíamos antes, é o mesmo, só que como un envoltorio diferente. Pero ao final, os criterios de avaliación podes adaptalos a moitísimas cousas. A oralidade é que o tes en todas as materias, tes ese
de punto a punto, que non recordo que número era, pero tes ese criterio de avaliación que é a oralidade e respetar os turnos de fala. Creo que estamos en todas as materias, xuraría. Pero, ao final, incluso iso, as intervencións orais de uns falando con outros, podes metelas, é dentro dese traballo. Eu nese sentido considero que o xogo, como tal, os xogos de rol, podes introducilos de 3 xeitos e non sempre son para avaliar contidos ou con un contido avaliable. Eu considero que son, por así decirlo, de 3 xeitos. Punto 1. Como ese ocio que ti deixas, non? Rematastes a tarefa, xa fixestes os deberes, rematamos todos os exames, bueno, pois neste punto final imos a disfrutar todos dunha aventura, non? O punto 2 é que ese xogo de mesa ou xogo de rol, sexa o eixo central. Esta actividade sí que a fixen, traballamos o... Teño aí Carcassonne, non sei se o coñecedes, é un xogo de mesa que vai de encaixar losetas e é como moi medieval. A raíz de aí empezamos a traballar o tema de historia. Un ano que me tocara sustituir nun instituto, non? O Carcassonne en sí, o xogo, convertiuse no eixo central e despois de aí empezamos a estudiar contidos que viñan no libro. Démoslle un contexto, unha forma, unha visión global a través do xogo e despois fomos distribuindo contidos en concreto, non? Pois o feudo vivía así, o que sexa, non? E o terceiro xeito é como esas últimas follas que viñan ao final do tema, que poñía hoja de repaso. Bueno, pois vamos a usar o xogo como esa hoja de repaso, non? Estamos con adjetivos e sustantivos. Bueno, pois nesta descripción deste personaxe vamos a buscar eses adxetivos, vamos a ver cantos adxetivos hai. E vamos a ver que se cadra se engadimos máis adxetivos, este personaxe volvese como máis rico, moito máis interesante. Pois non sei, traballalo como esa última folla de repaso. A avaliación aquí pódese facer tamén, era un pouco que falabades vós, non? Sí que se pode facer a través de xogos ou pódese non facer, era o que falábamos, o sea, non pasou nada se non se chega a facer. Pero bueno, sí que vexo eses 3 xeitos de implementar xogos dentro da aula, como pois o que falábamos, un ocio, un extra, rematamos as tarefas, tedes ese extra, ese ocio, pois podedes dedicarlle un tempo a este xogo, sexa no día, pois xogos máis pequeniños, como eixo central e como esa última folla de repaso, non? De última folla de tema. Vale. De feito, gostei moito que dis de que esta forma... Ui, perdón. Estou meténdome... Creo que é porque vou con Sí, tes lag, pero ti cando cortas, corta, non pasa nada. Entón, as veces sola. Perdón. Non, que gustame moito tamén o que dis de que é unha forma de ocio, unha forma de desconectar. Ao final, claro, eles saben como o xogo, pero, por exemplo, é iso. Eu outro día terminei, e claro, como ian para a Semana Santa, cun grupo empreguei o xogo de tabú, e con outro fixemos un xogo con dados, que ademais fixeron elas con papel, pegándose e tal, e tarxetas. Unhas tiven que facer un xogo con tempos verbais, pero claro, como facían en grupo e tiraban dados, xa non era de clase, e como non estaba avaliado, era a ver que grupo sacaban máis verbos. Claro, non o viron como un traballo de clase, eu dando os verbos en primeiro da ESO e o pesadelo de todo alumno. Dios mío, o modo subxuntivo é a cousa máis horrible que se creou xa máis na vida, pero cando ese modo subxuntivo tes ti e non o teu compañeiro sacas antes, iso son puntos. Entón, claro, non o vían de feito ni sequera como repaso, era teño que gañarlle outro grupo. E ao final é tamén unha forma de, bueno, desdemonizar algúns contidos. De algún xeito sí que temos que asumir, perdón, non sei a quen interrumpir,
que as aulas non van a ser as aulas silenciosas. O sea, eso témolo que asumir. Vai haber un barullo increíble. Van a pasar os profesores polos pasillos e decir este que está aquí nesta aula está loco. Pero témolo que asumir. Non podemos levar, ou eu entendo así, non podo levar un xogo á aula e pretender que estén calados con ese xogo. Cando falabas, acordeime do nome do xogo, creo que é Unánimo o xogo que falabas, Irene, ou non? Ou era un xogo inventado? No, o sea, eu atopino por internet, non me acordo de onde, pillara tempos verbais, verbos e logo recortara eu levar Logo non lo pasas e engadimos por aí. para os tempos verbais. A min gustaríame engadir aquí que é unha problemática que me atopei nalgúns casos precisamente con un alumnado que ti sabes que sabe perfectamente o tema, pero que por situacións persoais, por como somos cada un de nós, por estrés, ansiedade, polo que sexa, o examen lle bloquea. É mirar unha folla de examen e se queda, non é capaz de escribir nada. Que me pasou? Ti non, a hora de avaliar, en ningún criterio te di que teña que ser unha folla escrita tal cual. Ti tes que avaliar, tes uns criterios de avaliación. Entón, son ferramentas estupendas precisamente para quitarlle este estrés a certa parte do alumnado que, ao enfrontarse a unha folla de preguntas, o bloquea por completo. É unha mágoa, porque é que a parte é completamente absurdo. Ti, traballando no día a día, moitos deles, sabes perfectamente como están. Pero o exame o mellor te saca un 0. Ti sabes que non é un 0 o exame, pero por este estrés que sofre, polo que sexa, no exame saca un 0. Pois é unha forma de que eu teño implementado algunhas veces. Non exactamente con xogo, pero sí fixen a parte de exames temáticos para un pouco centrados en gustos propios do alumnado, precisamente para quitar esta parte do estrés. Ao final é un pouco tamén buscar os puntos fortes, porque estamos moi enfocados en educación a ir a pillar, en ir a... Al fallo. Sí, realmente todos temos un pouco as diferentes inteligencias que hai, cada un de nós ten as súas fortalezas. Non todos imos ser vos en todo. Hai que buscar un pouco precisamente no que destaca cada persoa. Me fun polas ramas dunha forma. No, está ben. Bueno, pero iso é bonito, non? Que saian espontaneamente, que o falar o resto vos xurdan pois algo a compartir ou vos trae algún recordo. O polo que comentaba Irene, ou que comentaba en xeral, o chulo, non? De ter estas vivencias dentro de materias, dentro da aula, e que ao final as asocias a algo positivo e colles tamén mellor a materia, porque cantas materias non hai como non soporto esta materia por algunha mala experiencia, por quen a dá ou polo que sexa. Despois, por exemplo, co inglés sempre me levei mal, ata que xoguei a rol en Cork, que eu empecé xogando a rol en inglés. Entón, claro, a partir de aí o inglés, vos unha chea de vos recordos, pero ao principio era odio a morte, o sea, entón é un pouco iso, non? Unha asignatura que levas fatal e de pronto tes unha boa experiencia ou incluso sentías que non eras capaz e xogando a rolis, coño, que isto sí que mo sabía, así espontaneamente, sen un exame diante, sí que se me saiu e te das conta, non? De que é un pouco máis espabilada do que pensabas e te vas motivando, entón, moi chulo. E polo que comentou varias veces Santi, que falaba especificamente de D&D e Pathfinder, que eran como xogos de rol máis elaborados, digamos, vedes algún sistema que poida ser como máis idóneo, non sei se para empezar, para algunha materia, para en xeral, para levar ás aulas? Hai algún así que... Non coñecemos todos os sistemas de rol habidos e por haber, pero así algún que se vos veña á cabeza? Creo que era Mapas e Grapas que tiña un sistema de xogo para nenos pequenos, creo recordar agora, igual me estou patinando. Estou buscando, pero creo que era neles que nos tiñan... Non é fallo, e logo os pasades e os poñemos na descripción, pero está interesante. E logo Vieja Escola, por exemplo, tamén adapta moi guai, porque inspira... Vieja Escola para min, a ver, a ambientación é moi similar a D&D, pero simplifica moito. Entón tamén é interesante como punto de partida, no meu punto de vista. Vou buscarlo de... das fichas estas, a ver se me atopo.
Comentaba tamén antes Santi que creo que está funcionando moi ben. Eu utilicei non en institutos, senón para talleres con adolescentes. Travel shooters, que creo que está funcionando moi ben en docencia, non? Eu non levei a docencia, Eu estou en proceso de... E paréceme un sistema... Pero claro, é que falamos de años luz. Para os meus nenos é imposible, é moi complejo, é un sistema moi difícil. Coñezo Escuela para Monstruos, non sei se vos soa. É un libro moi finiño, moi delgadiño, que son monstruos que veñen e se portan mal. Entonces, ti aí introduces o problema que sexa. Un monstro que ao mellor polas noites se fai pipi na cama, ou un monstro que deixa a habitación desordenada. Entonces temos que axudarlle a ese monstro, non? Aí introduces o conflicto que sexa que xurde na túa familia ou no cole, non? E creo que a nivel comercial, creo, polos meus coñecementos, que é como desde onde partir máis abaixo para comezar. Sí que para as aulas, sistema de rol, eu igual, o sea, eu teño que inventalo. Non podo coller ningún comercial. Para min, tirar un de 6 e si sacas 6 ou máis ya es éxito. O sea, bueno, me refiero, se sacas 3 ou máis es éxito. E ya está, non podo plantexar sumas de modificadores e demás, non. O sea, tirar un dado ou unha moneda incluso. Cara e cruz. Non podo plantexar ningún outro sistema desde o meu punto de vista. No instituto é moi distinto, claro. Eu atopeino. É Aventuras e Misterios de Grapas e Papas. Vos lo paso tamén. Vale. Pero sí que o sistema que fixeron eles e os de Grapas e Mapas para nenos e nenas. Sí, creo que había un sistema por aí tamén sí sinxelo. Sí, dalle. Está en aberto, ademais. Que publicaron en castelán e en catalán por agora. A min soame en galego que non me acordo como se chamaba, pero creo que se chamaba de 6 ou algo así, ou polo menos o fixeron a traducción a galego, que o sistema é unha páxina tamén, me imagino, porque non o xoguei, que se usa un dado de 6, e moitas veces se recurre ao dado de 6 porque é o que máis xente ten por aí por casa, para non complicar un pouco o acceso. É que logo, ao final, sistemas hai moitos, pero que pasa? Que tamén as situacións da aula son moitas, entón podes coller o que queiras e adaptalo canto máis sinxelo mellor, pero non tes por que utilizar o sistema completo, nin para todas as sesións. Haberá unhas que se adapten mellor outra a uns xogos que outros. Creo que me lembrei agora, non era o do Príncipe Valiente, o xogo do rol do Príncipe Valiente que utilizaba precisamente lanzar unha moeda ao aire? Pois non sei. Non coñezo, A ver. Tampouco. Por curiosidade, que se me viva a cabeza de escoitalo. Eu non o xoguei. Pero seguro que existe, o sea, Sí, é verdade que xogos hai tantísimos e de diferentes niveis de complexidade. Fai unhas semanas fun a unhas xornadas en Marín a xogar o rol e propoñían este de Escuela para Monstruos. Non é Escuela para Monstruos. Bueno, propoñían este sistema. Ao final houve un conflicto, o máster non puido vir e cambiaron de sistema e propuxéronnos unha aventura moi sencilliña onde era unha folla de personaje que viña escrito, simplemente tiñas que escribir o teu nome, como eras un demonio esclavizado, te poñías o teu nome, o teu superpoder en que eras bo e a raíz de aí fixose unha aventura moi para nenos tamén. Se queredes busco, necesitades saber, porque tamén era moi sencilliño, o sea, era con 3 dados, se sacabas e contaba o do medio para esa tirada, non? Se sacabas máis de 3 era un éxito, e se sacabas menos de 3 era un fracaso. Era un sistema moi sencillo tamén. Os sistemas que se
vos ocurran ou vos recordedes máis tarde, podedes pasarmos e logo, bueno, os poñedes aí, os compartimos, pero tamén os compartimos debaixo do vídeo en YouTube ou onde corresponda, así para que queden accesibles, porque a min tamén me pillas así, de pronto non me acordo dos nomes dos xogos ou demais, entón, pois, É que non o teño nin aquí, que o teño no salón. claro. Entón, nada, non hai problema, se logo recordades máis ou algún a posteriori se poden engadir sen problema. No. Todo o mundo mirando para atrás a ver se É que vou por el, porque ahora non me pica. igual que Irene, pois algún me cote palo. Jope, que se non... Se queda aí. Pero logo hai un montón de recursos de xogos que están descritos nunha súa páxina. Sí. Que sei, cal era o de a carreira de mapaches, pode ser. Sí, era un xogo que consistía nunha carreira con dados de 6 tamén, era des mapaches en bólidos. Asombrosos monstruos. Sí, Pues- asombrosos detectives de monstruos. Igual se pode combinar aí os mapaches Cos dos mapaches en coches me acordei dunha destas series antigas que non recordo como se chama. Os autos locos ou algo así. Vale, bueno, pois sistemas vemos que hai moitos, pero que igual para empezar na aula, sobre todo para pois máis cativos ou con máis dificultades, empezar con máis básicos e logo xa onde queiran. Igual é máis de clases extra particulares ou que sexa, xa se queren virse arriba e coller que sistemas máis despois- específicos. Despois nunha aula podes te encontrar con de todo, podes te encontrar xogadores que van a ser moi arduos, que ti plantexas isto e no momento que estou falando teóricamente, que coñecen, van a devorar ese libro e van a ser uns másters estupendos e vai haber outros que non. Digo a nivel de rol teóricamente, a nivel xogo de mesa, sei que é así, sei que plantexas este xogo e vai haber 2 ou 3 na aula que me lo devoro, me lo leo porque xa o mamei desde pequeno, xa mamei normas e reglas desde pequeno, vou a saber desarrollar, desenvolver este xogo. E vai haber outros que non sexan tan, non teñan esa habilidade tan desarrollada, non? Entonces que quizás teñas que non partir de Pathfinder, partir de mapaches, quizá, non? Pero, a ver, tiñamos xa, por exemplo, Vampiro Teatro de la Mente, que os combates se resolvían con pedra, papel, tesoira. Era manual de rol en vivo, e en rol en vivo como fas para non vas a pararte a tirar dados, pois? Oye, Claro. Un dado xigante. Está ben. Vale, pois con todo o que comentastedes, esta pregunta un pouco aberta porque hai cada quen ten as súas experiencias, entón é un pouco animarvos a dar exemplos, contar anécdotas que non sairán xa ou, se non se vos ocurren, pois quizáis adiantar ou avanzar un pouco un proxecto que teñades como vos gustaría implementalo. Eu, por exemplo, non é na miña experiencia, pero eu sí que coñezo a unha das miñas xogadoras, tamén traballa con persoas con diferentes problemáticas e dificultades. Tamén estivo en coles, así que non sei onde fixo isto, pero tamén sacou unha partida de rol e, por exemplo, resultou moi motivante para a parte de escrita e de expresión, como comentabas antes, Irene, porque era unha persoa, o mellor, que non tiña moita motivación para redactar nin escribir, que lle pedías unha redacción en parágrafo e suando. E claro, cando lle tocou de máster, escribiu unha historia, páxinas e páxinas e motivación, e ademais estaba explicándolle, o sea, lle estaban prestando atención persoas máis maiores que el. Entón, bueno, creo que é un exemplo, ¿no?, positivo de como puido mellorar moito a expresión neste caso, ademais logo foi pedindo máis, co cal se motivou, escribiu máis, mellorou e mellorou a súa autoestima. Entón, tanto como a nivel didáctico como a nivel persoal, lle viu moi ben. Entón, non sei se vos ocurren a vos exemplos, anécdotas ou iso, falar de proxectos que vos gustaría implementar sen spoiler, a ver se vos van a escoitar vos alumnos e logo xa se saben ao final. a mí sí que me gustaría ter tamén un club de rol no centro. Este ano sentirme, porque claro, ao final, cando estás provisional, chegas a un centro, tens que adaptarte a todo un centro, coñecer un montón de xente nova, meteste nun montón de proxectos e logo ves hasta aquí. Eu tiña o pequeno sono deste ano facer un club de rol. E de feito tive un pequeno inicio de... empecé a falar con xente, con chavales e tal, e logo dixen, chavales, sinto moitísimo, de verdade, de corazón.
porque non vexo este ano todavía como facelo, porque nos recreos, que son 20 minutos, entre ir ao baño, ir á cafetería, que iso é outra aventura diferente. Dixen, jope, que teño que plantexar ben como facelo. E o meu objetivo tal vez ano que ven é ver como facer un club de rol, que sexa ese remanso, ese espazo para que algúns chavales se coñezan, que fagan amigos e que o pasen ben, pero descubrir ben como facelo o ano que ven. Bueno, eu sí que teño plantexadas como dúas aventuras que están aí en stand-by. Unha deles é o que falábamos de Mulleres na Ciencia, non? Ese viaxe de cara ao pasado, bueno, non saco máis libros, porque teño como 2 libros donde fala de mulleres na ciencia, mulleres importantes ao largo do tempo, non? Pois eso. E plantexar con un sistema máis ou menos sencilliño, unha especie de axencia temporal que teñen que resolver certos problemas para que estas mulleres cheguen a ser importantes polo que son, polo que conhecemos a día de hoxe. E outra que é como máis sencilla aínda, que baixamos un poquinho máis, esta penso e plantexo para cando chegue un momento en sustitución en algún instituto. E para coles teño unha que é de uns castores que teñen que cruzar pontes, e esas pontes están destruídas por diferentes efectos que moitos deles generou o ser humano, incendios, inundacións, contaminación e demás, que se destruyen ecosistemas e teñen que ir á procura dun ecosistema novo. Entón, bueno, pues por aí van a ir descubrindo. Esta aventura sí que a plantexei moi en serio, pero despois deuse de alta e estuven a punto de levala a cabo e non puiden. Entonces tiña como moi masticadiña xa, e cada grupo iba a ir en unha dirección distinta. Cada grupo, non todos os grupos iban a encontrar os mismos paisaxes destrozados, senón que cada grupo iba a encontrarse paisaxes distintos, pois un con unha inundación e despois iba a encontrar unha playa onde os castores podían decidir quedar ou non. Outro ibas a encontrar con un bosque quemado e ibas a encontrar despois ao final un valle precioso, bueno, que sea, non? E tiña plantexado tamén un pouco de como organizar esos másters, porque me hubiera gustado moito que os 4 nenos que tiña identificados como máster o levaran a cabo para os outros 3. O sea, as contas dábanme claras e tiña como moi machecadiño, despois mala suerte que non poden levar a cabo. Pero bueno, esas 2 aventuras son 2 proxectos que teño aí que teño moitas ganas. Non sei, dádeme feedback, por favor. Non sei se poden chegar a ser interesantes ou non. A mí me parece unha super guai. Gracias. Eu teño un problema agora mesmo para levar o rol a aula, que en 4 anos este primeiro que repito algunha asignatura, non se vai a volver a repetir nunha tempada. Entón, son aparte asignaturas técnicas, levaría moito tempo preparalo e necesitaría empezar o ano anterior para poder facelo o ano seguinte. Entón, de momento non é inviable. Sí que teño feito algunha práctica utilizando mecánicas de rol para facelo un pouco máis entretido. En concreto, recordo unha que era de traballo en equipo e quería aumentar a dificultade de que non quería que houvese quería que houvese comunicación verbal, pero que berrasen, para que se fixesen escoitar. E que houvese, era unha práctica de pasar cable por un tubo corrugado. Entón, tiñan por un lado que comunicarse, por outro lado, sentir como estaba empurrando un e tirando ao outro. Que fixemos? Simular o que sería todo iso nunha obra con diferentes persoas traballando ao redor, facendo ruído. Entón, 2 facían a práctica, o resto molestaban. Controlado todo, pero o pasaron en grande, todos aprenderon como se utilizaba a guía pasacables. E foi unha clase do máis entretida. É das poucas que puiden levar algunha de tratamento con clientes tamén,
para que se acostumen ao que sería as situacións reais. Eu dou o MCP, entón se supón que moitos deles nun par de meses, sobre todo os de segundo, enseguida van estar en empresa e teñen que empezar a prepararse a como vai a ser estar cun cliente, que non sempre é algo agradable. Aparte, unha cousa moi boa é que ti como profesor tes unhas ideas do que facer. O mellor é que traballador, clientes, sexa o propio alumnado, porque van a ir moito máis a pillar que o propio profesor. Gustaríame nalgún... Que pasa? Que, por exemplo, co club de rol é algo que estou facendo esforzos para que continue o ano que ven, pero eu o ano que ven non vou poder levalo. Entón, todos os esforzos que estou facendo é para que perviva sen que eu o controle. Entón, é complicado agora mesmo poder levar algún proxecto a longo plazo, como sería isto. A vida sempre poñéndose diante dos plans. Vale, bueno, xurdiron exemplos ou proxectos interesantes. Cando poidades leválos a cabo, aquí estaremos desexando saber como foron. A ver se os castores consiguen un lugar feliz no que vivir. E se avanzan estes dos clubes de rol. Logo unha pregunta que vou combinar estas dúas que teño seguintes, porque creo que están bastante relacionadas. Algo foi saindo xa. Por un lado iba a preguntar se tedes ou coñecedes de onde obter recursos accesibles, e polo outro iba a preguntar sobre referentes, que xa saíron dous como Mr. Wolf e Profa de Lengua. Claro, moitas destas persoas referentes comparten recursos, co cal a pregunta combinada case é mellor. Eu, igual que Profe de Lengua, unha das que polo menos eu máis coñecín é Profa de Química, vale, que ten unha web que hai pon exemplos de exames, ela é profa de Química, de Física. Entón, por exemplo, recordo que era un exame no seu día, como que a primeira pregunta era rollo, unha arqueira lanza unha frecha para darlle a un orco, tira neste momento a velocidade, calcula non sei que, e ao final como que ibas vivindo en cada pregunta, ¿no? A parte dunha escena ata completar a partida de rol, non sei cantas preguntas eran. Entón, ela comparte bastante contido tamén, bastante activa, creo que tamén, non sei se é certo, isto me estou inventando, que dá clases na universidade, rollo gamificación ou rol ou así. E logo tamén hai rol de aula, que non sei se o coñecedes, Nacho Maté, Cristian Negre, Nuria Guzmán, eu estou facendo unha investigación, non sei se seguides alguén destas persoas ou se queredes compartir outras como compartiu Roy. Entón, pois facer un pouco aquí un compartir común para ver quen está movéndose, non? No rol na docencia que nos poida interesar. E que creo que as que coñezo xa as mencionaches. Eu sobre Pero todo comenta seguía delas, moito a Profa de Lengua. Claro, cando estaba preparando as oposicións fixábame moito nela, porque ao final, claro, era un modelo, en certo modo. E Profa de Química tamén as seguía moito. Creo que xa non están tan activas en Twitter, porque era onde as seguía. Twitter, claro, Creo que ninguén está activo en Twitter, xa. Se moveron moitos a Blue Sky. Se queres entrar en Blue Sky, aí sí están máis activas. Sí, o que me pasa tamén é que estiven facendo depuración de intentar sair de redes sociais. Está máis tranquila, se che vale. Porque, claro, sí, ao final... Pero, claro, sí que as que mencionaste, sobre todo miraba a de lengua, claro. Porque claro, final, ela que tamén comparte como profa de química exames ou... O sea, te inspirabas o ver o que ela iba compartindo ou recollías tamén recursos dos que ela difunde ou que te axudaba máis dela? E ver ata que punto era factible tamén, porque, claro, a min un dos reparos que teño moi grandes é xestionar unha aula tan grande facendo un xogo de rol. Digo, o sea, pareceme terriblemente difícil, pero ver como unha persoa o levou a cabo, dixen, vale, é factible, que é un pouco esa idea de se pode facer. Pero claro, tamén gustábame moito
Claro, estou falando do que recordo. Entón, tamén non quero cometer o erro de poñer palabras a unha persoa que tal vez non o dixo. Pero tamén falaba moito de que depende. Ese grande depende. Depende do grupo, depende do ano, depende de moitísimas cousas. Igual ti propós ese tipo de dinámicas e os chavales din, non me apetece, ti dis, bueno, e non pasa nada, e non funciona, pois non funciona, vas a outra cousa, porque igual non lles mola ese tipo de cousa. E, bueno, tanto que pode ser real, como que realmente tamén non, e non pasa nada. Que, bueno, tamén un pouco ese lado da xestión de frustración, de que, bueno, ao final é o que les ensinamos os chavales, que tamén é esa xestión de frustración, pero que ti como docente tamén, ti ofreces constantemente e dis, aceptas ou non? Vale. Non funcionou? Pois bueno, para o ano que ven xa sei. Pois xa xogo con outro grupo. A ver que pasa. Sobre todo iso tamén. Vale. Vos tedes tamén outros referentes dos que dixen ou seguides ou coñecedes máis ou hai algún onde collades máis recursos? Eu sobre todo eran sobre a profa de química e a quen lle copiei idea dos exames temáticos para un pouco suplir esta ansiedade. Eu son moi de roubar ideas de xente que lle funcione. De feito, animo a Santi con todas estas ideas que ten, que se van adiante, por favor que as publique, porque seguramente as vai a reutilizar. Intentarei, non comentarei, farei un pé de páxina de non me funcionoume ou que sexa. Unha puntuación con cada grupo. En grupos pequenos, un 7. En grupos grandes, non tentes. Eu sobre todo sigo a Óscar Recis e valorei no moito no seu momento todo o traballo que fixo e sí que sobre todo extrapolar ideas, porque é o que falábamos unha e outra vez. Eu necesito sacar dai para reducilo ao mínimo común múltiplo, a mínima expresión, non? O máis pequeniño de todo, a esencia. El falaba da partida de Alice in Borderlands que fai unha viaxe, non? Por toda Europa. Isto igual é spoiler? Non sei. Por toda Europa fai unha viaxe e visitando diferentes países e de aí pode sacar 1000 cousas. Pois eu cada teño que quedarme co máis pequeniño de todo, non? El tren ou lo que sea. Si, saquei recursos dai de Óscar Recio. Hai outros autores, pero xa tiran máis a cara ao xogo de mesa que non pintan tanto aquí, non? Bueno, se aportan tamén recursos que podades levar a aula, se os queres compartir, pois... Bueno, se son 500, os pegamos, pero se son un ou dos, podes comentar. No, sobre todo Juan Ruiz, que ten unha editorial de xogos de mesa. Átomo, saca moito xogo de mesas moi adaptado, é dicir, é un xogo de mesa comercial que ti o podes plantar como tal encima da mesa da aula. E non me sai, perdón, bueno, buscar, interrumpo despois. Vale. Bueno, de todas formas estamos xa chegándonos hacia o final. Hai algúns consellos ou recomendacións, xa que comentaste des tantos dependes, que dependan de algo, por exemplo, iso, se son pois unha rapazada de 15 anos, recomendo grupos máximo de 4, se son cativos 2, ou algo así, algunha recomendación ou consello que queirades dar a alguén que queira probar isto, porque igual nas aulas non está tan ao acceso de todo o mundo, pero igual en casa unha nai ou un pai quere probar así con peques ou algo, e algunha recomendación ou consello que se vos ocorra? Vale, antes de que se ocorra a ninguén, xa o teño. Perdón, Manu Sánchez traballa moito con xogos de mesa na aula e sacou moitos libros ao respecto. Quero dicir, dai podes toquetear moito porque traballa solamente con xogos de mesa na aula. Perdón, Irene, discúlpame. Non, que va. Eu creo que ao final o que dixemos de empezar con sistemas simples e adaptarte a eles. E se te tes que inventar
a norma porque favorece a historia, e iso tamén o faz cos maiores. É o que dicía Roy, son persoas, os nenos tamén. Entón, somos o mesmo, non deixamos de ser xogadores. Entón, bueno, pois adaptas, igual que lle seguramente na nosa partida nos deixa vivir porque convén a historia. Porque ten curiosidade de como Igual sigue. ti, como nadie pai, dis, vale, a historia vai desenvolverse así porque lle está gustando agora. E así lle interesa máis. Logo sí que é certo que hai moitas dificultades, porque, curiosamente, eu falei de xogos de rol unha hora de titoría con pai. Que pasa? Que é certo que non hai espazos en moitos sitios para que a mocidade poida xogalos. En Coruña, por exemplo, sí que teñen o Nocturnia, os da Asociación de Draco, fan xornadas de xogos de rol, e iso sí que é para nenos. Pero non hai moitos espazos, nin moitas asociacións, entón tal vez creo que os centros educativos está guai que non solamente sexamos iso, clases, senón tamén, pois, eu que sei, antes de clase pola tarde, 3 espazos, igual que hai, pois, moitas veces eses talleres de periodismo e tal, e que eses espazos tamén poden ser os que os pais os metan, porque van estar con máis nenos. E ao final, xogar con iguais sempre é moito menos intimidante que xogar cos maiores, cos adultos. Ou, por exemplo, iso, en actividades como Nocturnia, con Draco, que o fan para iso, para nenos. E ao final, cando estás xogando entre nenos, é moito menos intimidante. Que aquí quero... Pero hai moi pouco diso. Aquí quero recalcar iso, porque sí que é certo que en cidades como Vigo, A Coruña, sí que hai asociacións para, normalmente en Pontevedra, hai asociacións que se dedican a isto, pero moitos dos centros educativos, tal e como está a nosa comunidade, están no rural, e non hai a moitos destos rapaces o ter que desplazarse unha distancia que ao final moitos non están tan osados, pero lembremos que son rapaces, son nenos, rapaces e rapazas de 15 anos, 16, o desplazarse ata a cidade do lado supón un contratempo importante. Entón, ter nos centros educativos un recuncho para reunirse con xente coas súas mesmas afeccións, pois é algo moi positivo. Eu nese sentido doche completamente a razón e hai varios puntos aquí. Un deles sería ese estigma que ten o rol que, gústenos ou non, ainda existe, está aí. E se falas do... Isto igual o tens que censurar, é poñer un pitido. O asesino da katana, pois vais a asociar ao rol. Está intrínseco na sociedade esta parte, non? E despois, por outro lado, que máis sinxelo? Meter o meu fillo en piscina, en natación, ou mirar se existe unha asociación de xogos de rol que non sei moi ben o que é eso, nin onde vou a meter moi ben o meu fillo. Nese sentido, estamos creando tamén unha asociación no centro de Galicia, vou non decir, en Lalín, que aceptamos os peques tamén, non é grande cidade, tampouco é rural, pero bueno, se hai algún interesado por aquí polo centro de Galicia que lle apetezca, que se poña en contacto. E non recordo moi ben a túa pregunta, como era? Que nos enviamos e nos fomos Serán polas... consellos ou recomendacións para... O meu consello, xa o dixen ao principio, é que tes que xogar. Tanto para implementalo na aula como se o queres implementar na casa e pasar un rato co teu fillo, filla, en familia, xogando unha pequena aventura de el monstro que se hace pipí en la cama, xoga ti antes. Xoga e proba e despois valora que puntos vas a levar e que puntos non. Porque vai moi entrelazado tamén ás ferramentas de seguridade. Se ti o valoras antes, sabes con que te vas a encontrar ao longo da partida e sabes se necesitas desas ferramentas ou se cadra, non? Bueno, non sei. Necesitar sempre se necesita. Pero me refiero se tens que aplicar uno. Vale. Bueno, pois creo que saíron puntos bastante interesantes, ¿no? Por un lado,
os problemas digamos de dispersión xeográfica en Galicia, que ademais non van acompañados dunha boa conexión con buses públicos ou similares. Se estás illado, te aguantas. Así que xa que estamos, pois rosmamos un pouco disto. E tamén aproveitarei por Galicia Rolera ou Irmandades para darlle difusión a esa asociación que está desmontando en Lalín. Se me das o nome, pois yo enchufo Asociación tamén. Cultural Condado de Deza. Bueno, pois esa xa se coñece un pouco, Así que lle daremos outro empurronciño e a ver se sí que conseguimos, aínda que sexa a través, ¿no? Porque a ver, o que decides no rural hai menores, hai coles, e se isto vai chegando a máis docentes, pois vamos difundindo tamén esta ferramenta no rural, que o mellor así, pois se lles queda un poquinho máis de man. Aquí, antes de que para o seguinte, vou aproveitar de ser un pouco reivindicativo, porque non pode ser que de Nigrán ao Porriño teñas que pasar por Vigo, que non haxa unha soa línea de autobús para pasar por aí, que Gondomar este completamente afastado. E xa non falemos de Tomiño, por exemplo, para comunicarse con... Sí, E que ao sí, final ou tes coche nesta situación, ou os rapaces non teñen forma de moverse ao pobo do lado. Sí, no tardas menos en ir á cidade principal, que está máis lonxe, que ao pobo do lado, como diste. Así que nada, reivindicado queda. Vale, logo tiña... Sí, dalle. No, antes de pasar ao seguinte, era por xogar cos nenos, o que dixo Santi tamén, fai que teñan unha unión máis, algo de que falar, que ás veces é moi difícil. Eu, por exemplo, sí que cos xogos de rol non coincidín tanto, pero tiven varias compañeiras que eran nais, elas xogaban a videoxogos porque tiñan así un tema de conversación cos seus fillos. E ao final é o mesmo, é un mundo compartido, e iso tamén creo que é bonito a nivel familiar. Sí, en moitas escenas poden abrir temas, non, que poidan ser delicados para unha persoa ou que poida aproveitaros indirectamente coa súa personaxe para ver como xestiona a persoa adulta. Sabes? Se poden... agora que miramos a aquela taberneira, que che parece como iba vestida? Imos a xulgala ou non imos a xulgala? Non? E podes ir sacando moitos temas así indirectamente e que vayan normalizando certas cousas ou tratándoas. Pero aquí nos vamos a enrollar un pouco, creo, porque acabase de dicir unha cousa que é moi interesante nos xogos de rol, que é precisamente o de crear lazos, xa non entrar en cousas máis complexas, o crear lazos entre persoas, ter algo en común con alguén, ter algo en común cos teus fillos, coas túas sobriñas, cos teus sobriños, un punto de partida co que falar, algo que nos una, non ser dúas persoas nunha habitación, cada un o seu, un lendo un manga, outro co móvil. Que tamén. Sí, como que crea grupo, ¿no? Tedes ese segredo, ese mundo, ese algo en común, e iso une bastante. Logo tamén tedes as vosas coñas por aí, así como outro día, verdade? Cando saltaches 5 metros. Vale, xa case rematando, tiña unha que creo que foi saltando así un pouco, que era un pouco, como estamos falando en xeral das cousas positivas do rol e da docencia, era un pouco os disclaimers, que creo que, bueno, primeiro xa saiu varias veces o de xestionar, non, as dificultades que engade, sobre todo topar tempo para facelo, non, porque en docencia como que tedes moita demanda de traballo, digamos, moitas áreas que tocar, en da que igual logo o estudiantado non o ve, pero por detrás desa porta do despacho hai moito traballo. Entón non sei se vos ocurre algún disclaimer que sexa interesante que se teña en conta, ademais disto. Diso estudiantado, non solamente o estudiantado, quero dicir, a nivel general a sociedade, eu estou cansado de oír non faz máis que estar de vacacións, que non traballas máis que pola mañá. Bueno, a ver, non sei. Iso pensaste. Estou xogando unha partida de rol para despois levar a aula, é que estou traballando. Non sei, disclaimer eu creo que máis ou menos está pola miña parte falado. A vos se vos ocurre algún máis que engadir? É un pouco pregunta trampa. Vale. E nada, logo por pechar antes
Hai moitas persoas, ainda que se foi comentando, no? Que para empezar a levar isto ás aulas, pois xogar primeiro, que se dixo, pero pode haber algún tipo de prexuizo, inquedanza, inseguridade, no? De, por exemplo, se eu quixera leválo a aula, pensar, o mellor non, porque teño que ser unha persoa moi creativa, teño que saber improvisar ben, entón, credes que hai algún tipo de preparación específica que se necesite como docente para levar isto á aula ou que opinades aquí? Non é para todo o mundo, como docente, digo. Eu aquí me vou a lanzar e o miro un pouco como a primeira partida de rol que es calquera persoa se lanza a dirixir. Son os meus pensamentos de o que vou a contar aquí, que vou a facer aquí, van a empezar a falar, non vou a ser capaz de levar, a veces lanzarse un pouco. Na aula hai que ter en conta que sí, que estás levando, que ao final é un proxecto educativo que estás facendo, pero o único a ter en conta é quizás empezar cunha pequena orde de seguridade, cousiñas máis pequenas, pero se nunca te lanzas non o vas a facer. E a veces son estes pensamentos intrusivos que nos botan para atrás. Bueno, eu nese sentido sí que creo que non é para todos. Sinto que hai metodoloxías que manejas mellor que outras. Eu, desde logo, quero dicir, non me atrevería, por poñer algo que sea mainstream, non me vería capacitado a levar unha metodoloxía Montessori á aula, sabes? Entonces non me sentiría que quizáis cómodo ou que sexa. Entonces entendo que do mesmo xeito levar xogo á aula, aprendizaje basado en xogo á aula, quizáis non todo o mundo é capaz, ou entendo perfectamente, e os nenos pois, poden aprender o mismo ou máis con metodoloxía tradicional, por decirlo de algún xeito. Sí que é, si estás escoitando este podcast é porque algo che pica e entonces sí que te animo nese sentido a esa pequena aventura, ou se xa xogaches e xa te ves capaz, pois a que compartas os teus materiales, non, Roy? Queres engadir algo, Irene? Non, a verdade. No? Non. Vale, pois nada, como se recordades empezamos cunha pregunta que alguén vos deixou a cegas e non é unha pregunta compartida, así que cada un de vos pode deixar unha pregunta á seguinte persoa que sexa que veña que non sabemos quen será. E o gato tamén a pode deixar. Non ten por que ser de rol Vale. ni de docencia, pero se, pois tamén chanxe. Eu teño. Pois se queres compartila. A ver, como son de secundaria, que che aportaría se tivese xogado ou que che aportou, se así que xogaches, o rol cando eras adolescente, que era un período difícil. Así que che podía aportar cando eras adolescente? Vale. Xa está, non, con unha chegaba. Non. É un traballo individual. Non se vos Bueno, ocorre eu teño. Eu teño. Non sei se vai a ser nai, pai ou o que sexa, pero seguramente que teña algún infante cercano, sobrinho, fillo de amigo, o que sexa, que non sei, vou a propoñerlle ou que conteste se xogou algunha partida de rol con ese infante ou en familia ou que sexa, e se en caso afirmativo, estupendo, en caso negativo, se se atrevería quizáis ou cales, se se atrevería a xogalo, e se é que non, pois por qué? Vale. Vale, eu vou aproveitar, bueno, non sei se estabas anotando, non? Sí, pero logo miro o vídeo outra vez, non te preocupes.
Vou aproveitar unha reflexión que non é unha reflexión exactamente do club de rol, está un pouco máis do club de manga, pero está ligada ao que estamos falando. Se agora persoa que xoga o rol te mirase o teu eu adolescente, que diferencias miraría con respecto a agora? Vale, e desfacer reflexionar a quen lle toque, Vale, pois con estas preguntas remataríamos a charla, pero vos dou a oportunidade de se credes que quedou algo no tinteiro de todo o que falamos ou credes facer unha frase de despedida ou algo, pois vos dou a vosa oportunidade para que logo non vos queixedes de que vos deixei aí con algo que dicir. Así que vos diredes. É unha última espinita, que se son docentes se atrevan a ser frikis na aula, porque realmente os chavales é algo que lles mola moito. Eu o Quijote, cando comparei con One Piece, porque ten un montón de influencias One Piece do Quijote, os ollos abertos eran algo absolutamente maravilloso. Entón, o universo friki conecta con eles. E sí que hai moitísimo prexuízo, pero precisamente por iso temos que dicir que somos todas esas cousas, porque ao final non somos o inimigo, e somos ese adulto co que están 200 horas do día, da semana. Así que hai que ser moi abertos con estas cousas, porque ao final este chaval o que lle molan os videoxogos, o manga, o rol, vai dicir, ostras, hai este adulto que o di abertamente e non hai ningún tabú. E hai que ser un pouco frikis na aula. Moi ben. Santi, ti queres engadir algo? Eu vou engadir a esa reflexión o de a frase que a mí me marcou moito a hora de dirixir partidas, e es créete esa mierda. O sea, créetelo de verdad. Eso está sucedendo. Créete, métete aí dentro, ¿no? E pues dentro da aula vai a ter que ser igual. Si a levas, créetelo. O sea, sé o friki máis fricazo que hai. O sea, máis friki que o profe non vai haber nadie. E nese sentido vai a ser como non vas a perder a autoridade. Eu creo que non vai ligada a autoridade a este tipo de actividades, cousa que é un medo que sinto que é generalizado. Non podo ser o fricazo, non podo ser o colega porque despois perdo a autoridade. Para nada. Vale. Roy? Gústame moito esta reflexión porque aparte como docentes creo que temos unha das responsabilidades que temos, en este caso unha responsabilidade que xa falamos de que temos que ser médicos, temos que ser psicólogos, pero sí que temos, penso, a responsabilidade de tratar de facerlles un pouco mellor o mundo do que é os rapaces, que vivan nun ambiente no que se sintan felices de vivir. Entón, penso que é parte do que temos que conseguir. Non xa... Todos pasamos por a adolescencia. Nos podemos ter olvidado ou non, pero sabemos que é unha época moi complicada. Hai moitas cousas que nos superan. Non hai por que facerlle pasar peor. É darlle o exemplo de que poden ser, xa non polo feito de ser frikis, que poden ser eles e elas mesmos. Que non hai ningún problema en que sexan dunha forma ou outra. Que te miren a ti como exemplo, e a veces non é contar as cousas, é ser exemplo de que ti eres ti mesmo e eres unha persoa como calquera outra. Abrilles o camiño a que sexan como queren eles ser. Pois creo que é unha das nosas responsabilidades. Vale, creo que ides a facer reflexionar a moita xente. Así que nada, agradecervos ter participado nesta charla e tamén darvos as gracias por participar na docencia e apoiar a menores de gran diversidade e axudarlles pois a ser mellores persoas, a motivarse e a aprender o que pon ese maldito libro que está explicado moi raro. Así que moitas gracias por todo. Gracias a ti por invitarnos tamén e por facer, bueno, poñer tamén o teu graniño de area para que esta parte tamén se coñeza. Eu creo que a iniciativa é túa e gracias por poñerlo en coñecemento tamén. Faremos a parte 2, a ver a ver que tal avanzou todo.
Crucemos dedos.